Bueno, boas tardes a todos, grazas por vir unha vez máis a esta charla das Xornadas de Historia, das 24ª Xornadas de Historia. Hoxe temos unha temática novidosa e que quizáis non estamos tan afeitos, que é falar da masonería e da masonería na Mariña, dende un punto de vista didáctico, de divulgación cultural e histórica, que é o noso objetivo. Ainda que el vai explicar moito mellor que a masonería, digamos, que cal é a historia, farei dúas ideas. A principal, que a masonería é un sistema filosófico de perfeccionamento individual, e a segunda, que se busca ante todo a liberdade de conciencia e de criterio. Estas circunstancias unidas ao carácter discreto, que non secreto, na maioría das loxias, fixo que esta filosofía recibise moitas persecucións tanto á dereita como á esquerda. Hoxe imos falar, e a charla chamase así, da masonería na Mariña nos séculos XIX e XX, e a persoa que a vai impartir é Carlos Pereira Martínez, licenciado en Xeografía e Historia pola UNED, creo que na actualidade doutorando. Bueno, estaba doutorando, ahora estou xa... Bueno, e alén diso, escritor e divulgador de temáticas variadas, tanto sobre a masonería, pero tamén sobre a historia da Coruña, da Segunda República, da represión, e incluso poeta, porque me consta que escribiches un poemario. Bueno, sen máis, vou vos deixar con el que vos pode falar de como a masonería durante os séculos XIX e XX tivo presencia aquí na Mariña. E, bueno, sen máis, agradecervos de novo a vosa presencia. Moitas grazas. Ben, moi boa tarde tamén a todos e todas. En primeiro lugar, quero agradecerlle a Asociación Cultural A Pomba do Arco que me tivese convidado a participar nestas xornadas de historia. Eu, que en Culleredo, no concello en que traballo, tamén cheguei a organizar un seminario de historia, no cal tivemos 17 edicións, pois me congratulo de ver que aquí esas xa son as 24ª edición destas xornadas de historia local. Algo que a veces non se lle dá o valor que realmente ten, pero non se pode entender a historia dun país se non se coñece a historia dos lugares que o conforman. O tema que me propuxo Moncho Armida era falar da francmasonería na Mariña, nos séculos XIX e XX. Como lle decía antes, un pouco en ton de broma, foi realmente un embolado, que casi era para ver se o chego a saber, lle digo que non, porque agora estou de vacacións, pero por outra parte tamén foi un reto, porque, bueno, me obrigou a revisar moitísimo material que teña na casa, a volver a consultar moita bibliografía, e de alguna maneira tamén me axuda, bueno, pues a coñecer un pouco mellor todo este territorio. No caso de Foz, eu non lembro a última vez que estive, pero debe de haber, se cadra, pois, máis de 35 anos que non pasaba por aquí, co cal, pois, tamén é un motivo de satisfacción poder volver a estar neste lugar e, neste caso, pois, impartindo unha charla. Vou facer unha brevísima definición do que significa a masonería. Se queren despois, se fai un coloquio, podemos aclarar mellor algún tema, porque eu creo que o importante agora non é tanto contar que é a masonería, sino ver un pouco os personaxes da Mariña de Lugo, dende o Vicedo a Ribadeo, incluso con alguna pequena referencia ao occidente asturiano, a Vegadeo, que son os que realmente protagonizaron estes feitos. Por coller unha definición un pouco tradicional que figura no Dicionario Enciclopédico da Masonería de Rosendo Arús, que dá nome a unha importantísima biblioteca que hai en Barcelona,
Se diría que esta é unha asociación universal, filantrópica e progresiva, ou progresista, que procura inculcar nos seus adeptos o amor á verdade, o estudo da moral universal, das ciencias e das artes. Desenvolver no corazón humano os sentimentos de abnegación e caridade, a tolerancia religiosa, os deberes de familia, que tende a extinguir os odios de raza, os antagonismos de nacionalidade, de opinións, de crenzas, de intereses, xunguindo a todas as persoas polos lazos da solidariedade. E procura, en fin, mellorar a condición social e moral das persoas por todos os medios lícitos, e especialmente pola instrucción, o traballo e a beneficencia. E ten por divisa as palabras liberdade, igualdade e fraternidade. Cando temos constancia de presenza de xente da Mariña na masonería en Galicia? Pois, curiosamente, xa cando se crea na cidade da Coruña a primeira loxa masónica da nosa historia, que leva un nome ademais moi curioso, que é Logia Constitucional de la Reunión Española. Logia Constitucional de la Reunión Española. Pois ben, a esta loxa que agrupaba a un número moi importante de comerciantes, coruñeses, liberais, navieiros, pero tamén moitos que eran de orixe foránea, estranxeira, de Francia, de Suiza, de Italia. Había tamén un grupo importante de militares. Quizás o máis destacado naquele momento era o general Luis Laci e Gautier, posteriormente fusilado en Belver, en Mallorca, que era nada máis e nada menos que o capitán xeral de Galicia. Pero aparte nos encontramos a outros 3 membros desta loxa que son da comarca da Mariña. Un deles, Ramón Ibáñez. Igual lle soa o apelido Ibáñez. Por concretar, era o fillo do Marqués de Sargadelos. Era lugartenente coronel de artillería, tiño o grado 9º e o nome simbólico de Rómulo. En toda esta época, incluso en tempos contemporáneos, os masóns, a veces por medida de seguridade, usaban un nome simbólico. Se te dicía Rómulo, podía ser calqueira, non? Se te dicía Ramón Ibáñez, pois xa sabía quen era. E esta loxa se crea na cidade da Coruña en 1814. A ela pertence tamén Antonio Moscoso Vázquez, que era de Viveiro, de extracción noble, que empezou a súa carreira militar como cadete de artillería en 1801, chegando en 1844 a brigadier do exército, o que hoxe sería, creo, se non me equivoco, un general de brigada. Tamén foi membro da Sociedade de Amigos do País de Lugo e morreu en Valencia en 1853. E o terceiro, tamén de Viveiro, era Vicente Vázquez Moscoso, fillo dun capitán da milicia provincial, tamén de extracción nobre, que o encontramos como cadete no Colexio Militar de Segovia en 1805 e chega no ano 1855 a mariscal de campo e subinspector de artillería. Logo do trienio de que finalizara o trienio liberal en 1823, ca chegada dos 100.000 fillos de San Luís, que significou unha represión moi importante en toda Galicia, hoxe comentábamos incluso o caso de Ribadeo. Pois Vicente Moscoso exileuse en Francia, regresando anos despois, co indulto de 1833, foi gobernador militar de Segovia, da Coruña, director da Academia de Artillería de Segovia, deputado a Cortes pola Coruña en períodos tamén liberais, 1834-35, e despois por Lugo, no 37-38 e no 40. E, por lo que sabemos, morreu en Ferrol o 17 de setembro de 1867. O seu nome simbólico era Aristóteles, tiña o grado 18. E o anterior, Antonio Moscoso Vázquez, tiña como nome simbólico Escipión. O sea, xa vimos Rómulo, Escipión e Aristóteles. Pois ben, estes 3 membros que acabo de citar, logo, con outros 4 máis, formarán a segunda loxa na historia de Galicia. Pero neste caso, curiosamente, é unha loxa exclusivamente militar. Todos son militares de artillería, todos están nun cuartel de artillería na cidade da Coruña. Un deles, ainda que o seu apelido aparece vinculado
a movimentos políticos non precisamente moi progresistas. Un deles, quizáis o máis destacado, era o coronel Carlos Espinosa de los Monteros. Pois ben, desta loxa militar, a segunda, los amigos del orden, era venerable mestre precisamente Vicente Vázquez y Moscoso. Pero hai tamén outra xente oriunda da comarca da Mariña, vencellados a outras loxas, neste caso en Francia. Un deles, que era Pedro Barbieris, subtenente de infantería, que era natural de Ribadeo, e aparece no ano 1812 na loxa Saint-Louis de la Beneficence de Chalon-sur-Marne, en Francia, e posteriormente, en 1813, tamén na loxa José Napoleón do mesmo lugar. Tamén nos papéis reservados de Fernando II, como saberán, cando chegou de Francia, primeiro apartou a Constitución de Cádiz, posteriormente non, foi cando empezou todo un período de persecución e se fixeron investigacións enormes con todo o que unira a liberal. Pois ben, dentro destes liberais que tamén aparecen nos papéis de Fernando II como posibles masóns, foi outro galego, Gabriel Yanguas, que ainda que non era natural de Ribadeo, sí que se di que nese momento estaba retirado en Ribadeo. En algúns papéis figura como abogado, en outro caso como militar. No caso de Gabriel Yanguas estaríamos falando do período xa do Trienio Constitucional, 1820-23. E tamén hai na historia de las sectas e sociedades secretas que publicou Vicente de la Fuente na imprenta de Soto Freire, en Lugo, en 1870, menciona, é a única referencia que hai, non vi ningún outro documento que o acreditase polo de agora, menciona que en Ribadeo había un taller compuesto de 6 u 8 individuos que trabajaba pouco. Se está referindo a esta época do trienio liberal, 1820-1823. Transcorren os anos e realmente a primeira loxa documentada co seu nome, co seu número e ca súa obediencia na historia da masonería na Mariña de Lugo é a loxa Perfección número 89, que se funda en Ribadeo en 1873 e dura ata 1876. Coincide co momento que se proclama a Primeira República. Desta loxa, desgraciadamente, o único que se coñece é o nome. Se menciona no boletín oficial do Gran Oriente de España a que pertencía, que se creara en Ribadeo esta loxa. Pero non se coñece realmente con seguridade o nome de ningún dos seus membros. Sí, se menciona, porque eran personaxes moi importantes no Ribadeo desa época, algún deles logo relevante masón, que puderan pertencer a ela, pois, dende Segundo Moreno Barcia, que sí que era natural de Ribadeo, ou o alcalde da vila neste momento, e destacado militante tamén federal, que era Andrés de la Caballería Rey. Pero, como digo, a única referencia que hai é que é o de seu nome, non? Seguramente estarían metidos nela, pois, os liberais, posiblemente federais, máis importantes de Ribadeo dese momento, pero en todo caso son só especulacións. Porque outra noticia que hai é que en 1876, cando se produce un proceso electoral dentro do Gran Oriente de España para elegir o novo Gran Maestro e o novo soberano Gran Comendador do Supremo Consello da 23, na cal resulta elegido Práxedes Mateo Sagasta, de nome simbólico Paz, pois se sabe que esta loxa de Ribadeo é unha das 26 loxas que participan nesa elección. E que tamén un tal Catón, o irmán chamado Catón, elegido gran portaestandarte do cadro dirixente do Gran Oriente de España, era o representante oficial desta loxa Perfección de Ribadeo. A segunda, da cala hai un poquinho máis información, a segunda me refiro a Ribadeo, logo veremos a de Mondoñedo, que está intermedia, sería la fortaleza número 82. Alberto Galín, que foi o historiador que abordou en profundidade o estudo da masonería en Galicia no
no século XIX, tamén moitas cousas do XX, pero a súa tese de doutoramento é sobre o século XIX, menciona que a veces hai que buscar, rastrear en publicacións de carácter librepensador anteriores a mellor a constitución dunha loxa para poder encontrar nomes que por esa relación con esas publicacións poideran ter futuros vínculos masónicos. A prensa librepensadora fundamental desta época, aparte do que son os boletíns oficiais das obediencias, eran las dominicales de libre pensamiento, que se publicaba en Madrid todos os domingos, como o seu propio nome indica, que traen sempre muitísima información de todos os lugares. De feito, unha das que me encontrei era que reclaman continuamente pois a ver se hai alguén en Cervo, en Murela, en sitios tal que poida ser de corresponsal para poder vender o periódico neses lugares, non? E outro é o que se chama Boletín de Procedimentos do Gran Consejo General Simbólico, que era o órgano de expresión que tiña a Gran Loxa Simbólica de Memphis Misraín. Practicaba o que se denomina o rito egipcio. Pois ben, nestas referencias, para Balín, o máis antigo dos antecedentes sería unha carta de adhesión colectiva efectuada por 3 autotitulados librepensadoras republicanos de Ribadeo, que eran Justo López Sela, José Fernández e Emilio Das, que lle dirixen ao director das dominicales, que era masón, Ramón Chíes, e está datada en Ribadeo en xuño de 1888. Pero, bueno, nos encontramos algunha referencia anterior que, como logo veremos, algún dos nomes sí que forman parte da loxa ou foron posibles membros. Trátase dunha relación de achegas económicas para socorrer as vítimas do cólera en Murcia. E estamos falando de 3 anos antes, é dicir, saben o número de xullo de 1885. Aí aparece un tal Antonio Canto Casas de Ribadeo, logo veremos un dos nomes simbólicos coñecidos dos 3 que hai nada máis da loxa Mondoñedo e Canto. Está José Pérez Villamil, tamén recoñecido librepensador republicano de Ribadeo, e seguramente tamén masón. Francisco Ordóñez, un nome que logo nos encontraremos, e outros nomes que, bueno, é posible que algúns deles puideran estar tamén vinculados a esta segunda loxa. E o resto das noticias anteriores á data da Constitución, como decía, pois posiblemente estén en íntima relación coa masonería, e son outras que agora vou a mencionar, que ao estar publicadas tamén xa en revistas dunha obediencia masónica, é obvio que algún vínculo con ela deberían de ter. A 1ª de xullo de 1890, e se trata do recoñecemento por parte da Gran Loxa Simbólica Española de Memphis Misraín como socio correspondente numerario da mesma do ribadense Mamerto Infanzón Menda. E di, por este motivo, afirma Balín, e eu concordo, que pode entenderse a Mamerto Infanzón como probable membro activo do futuro taller. De feito, en outros lugares, como en Ordes, tamén hai outro personaxe que agora no verán sairá un traballo grande meu sobre el, Carlos Paul Camaño, pois tamén encontrámoslo como corresponsal do boletín, pero inmediatamente aparece xa como mestre da loxa de Ordes. A segunda sería de marzo de 1891 e é un dos múltiples pésames que recibe o Marqués de Santa Marta, que era o gran maestre da Gran Loxa Simbólica Española de Memphis Misraín, a raíz do falecemento da súa esposa. E está asinado nesta ocasión polo comerciante ribadense José Pérez Villamil, datado en Ribadeo, 28 de febreiro do 1891, e dirixese a como moi distinguido correligionario. Entón, bueno, pois lle dá na carta, dalle o pésame pola perda da súa esposa, e lle desexa la suficiente resignación para sobrellevar tanto infortunio, pues el temple de las almas grandes se prueban así y nada basta para hacer zozobrar en el camino de la vida tan preciosa y tan necesaria como la de usted para bien de la patria y fines que persigue la humanidad hambrienta de justicia y libertad. Tanto Mamerto Infanzón como José Pérez Villamil tamén aparecen nunha noticia de xaneiro de 89 nas Riberas de Leo, na que se dá conta de que houbera unha xuntanza en Ribadeo co xeito de crear unha sociedade de obreiros.
nomeándose dúas comisións. Creo, por algún libro que li posteriormente, que non se chegou neste momento a consolidar esta sociedade obreira. E despois, en 1911, encontrei en Guantánamo, como vicecónsul de España, a un tal Manuel Pinfanzón, que non me cabe dúbida que con ese nome, con ese apelido, ten que ser a mesma persoa. E a terceira e última reseña previa que apareza a constituída a loxa xa estaría marcada dentro da cronoloxía deste taller e aparece no apartado de correspondencia administrativa e nela acúsase recibo de unhas pesetas enviadas por don F.O. Francisco Ordóñez de Ribadeo, venerable mestre desta loxa. No número anterior desta publicación xa se nos di que la soberana gran loja simbólica española ha expedido patente número 82 a la respetable loja simbólica Fortaleza de Ribadeo. Para la correspondencia con la expresada logia dirijan su venerable don Francisco Ordóñez de Ribadeo. Ben, hai algunha correspondencia tamén entre esta loxa e o maestre, ou como decía Enrique de Guzmán, o Marqués de Santa Marta, unha dela no 1892, na que o apoian ante un intento de pucherazo que deran algúns altos dirixentes da obediencia contra él. Logo as noticias empezan xa a escasear, apenas son como que lle decía antes, bueno, pois que sigue existindo a loxa, que o contacto sigue sendo Francisco Ordóñez de Ribadeo, son noticias moi breves. E no estudio que fixo Balín, pois finaliza ofrecendo unha relación de dous nomes, únicamente de framasóns coñecidos desta loxa, que sería Marcos González, de nome simbólico Irán, 1892, secretario da mesma, grado terceiro, é dicir, mestre masón, e o venerable Francisco Ordóñez Requejo, que tiña o grado 4. Pero logo pudemos comprobar noutro número posterior que aparecen outros dous nomes máis. Isto tamén reparou nesta información o historiador masón asturiano Víctor Guerra García, que tamén consultei, porque logo mencionarei algún nome de xente tamén de por aquí que foi masona pero en Asturias. Pois ben, neste segundo documento de 6 de marzo de 1892 aparece, bueno, Francisco Ordóñez como venerable mestre, Marcos González como secretario, que xa coñecíamos, pero tamén aparece como orador Francisco Salvadores e como tesoureiro Tomás Fernández. De Tomás Fernández non encontrei nada, nin de Marcos González, non son nomes tampouco moi raros, pero de Francisco Salvadores sí, realmente chamábase Francisco Salvadores Robles e foi actuario do xulgado de primeira instancia de Mondoñedo. En 1899 aparece como escribano en Ribadeo, sigue en 1910 neste posto. Logo, en 1914, é dicir, que vemos que ten un vínculo profesional coa cidade de Ribadeo. E tamén encontramos un Francisco Ordóñez Barros que podía ter algún vínculo con este venerable. Eu, quizáis, pudese darse a circunstancia de que Francisco Ordóñez Requejo pudese ser fillo ou parente, quizáis, deste Francisco Ordóñez Barros. Pero tampouco temos moitas referencias de Este Ordóñez Barros, sí, tamén era procurador en Ribadeo e en Mondoñedo, ¿no? E que cando morre, las Riberas de Leo, bueno, se burla un pouco e di: libre pensador acérrimo, murió en la santa religión recibiendo todos los auxilios espirituales. Descanse en paz el que fue procurador de este juzgado de Ribadeo. Bueno, na prensa, sobre todo na prensa católica, cando a mellor algún masón, pois, confesaba antes de morrer, bueno, salía en toda España. A terceira loxa importante no século XIX é a chamada Valibria Redenta número 397 de Mondoñedo, que se funda en 1888 e dura hasta 1892. Non é moita tampouco a información que se conserva dela. Si unha carta datada o 31 de outubro de 1889, asinada polo seu venerable mestre Lúculo, grado terceiro, e polo secretario Gardaselos Canto, o nome simbólico, grado 18, na que se fala dun igualatorio médico farmacéutico gratuito.
Balín Fernández, que estuda esta loxa, di que ese lúpulo sería, sin dúbida, creo que a máis afirma idéntica, sería nada máis e nada menos que Manuel Leiras Pulpeiro. Cabe a posibilidade de que Leiras se pudese ter iniciado en Madrid na súa época de estudante de medicina, ou quizáis na perfección de Ribadeo, anterior, pero o certo, bueno, que encontramos aquí como venerable mestre desta loxa, porque ademais, na única relación de membros que se conserva, antes mencionei a Canto, Lúculo e a Pierraz, que era o secretario, grado terceiro, en Lúculo a profesión é médico. Obviamente, parece que todo confirma que era Manuel Leiras Pulpeiro. Leiras, ademais, é un personaxe moi interesante, porque, bueno, casou civilmente coa súa compañeira, coa que xa tiña 2 fillos, circunstancia que foi tamén dada a coñecer durante esa libre pensadora española e que foi unha das causas tamén porque o clero de Mondoñedo o perseguira. Esta loxa tamén tiña un representante ante a loxa regional galaica, unha obediencia exclusivamente galega a que pertencía Valdivia Redenta, que foi o militar Santiago Gálvez Cañero Gómez, de seu nome simbólico Juan de Padilla, que nese momento era membro da loxa compostelana Luz de Compostela, pero este home encontrámolo en Berín, encontrámolo en Asturias, encontrámolo por todos os sitios nos que estaba, como militar, estaba creando loxas masónicas. E hai outro documento que non se sabe se era unha iniciativa de Gálvez, o seu representante ante a loxa regional galaica ou da propia loxa minondiense, que falaba da idea de fundar un colexio de primeira e segunda ensinanza e preparatorio para carreiras especiales. Como decía, nesta loxa destaca a figura de Manuel Leiras Pulpeiro, nacera en 1854, morreu en 1912, ao que se dedicou a letras galegas en 1983 e está enterrado no cemiterio civil de Mondoñedo. Fillo dun médico cirurxián, estudiou latín e humanidades no seminario diocesano, logo, máis tarde, motivo de bacharel en artes no Instituto de Tapia de Casariego, na Asturias, bueno, de fala galega. O gosto pola pintura e a música o acompañaría sempre. En 1870 comeza en Compostela a carreira de medicina, que logo continuou en Valladolid e Madrid, onde se licenciaría en 1877, e un ano antes de obter o título instálase de novo en Mondoñedo para exercer de médico ata a súa morte. Galeguista e anticlerical, aínda que cristián, esa obsesión, os masón non poden ser cristianos, ser católicos e de todas as religións. A vida pechada desta sociedade mindoniense resultou en moitas ocasións incómoda e abafante, enfrentado, según as súas propias palabras, ao poder da cregaxe opresora. Ese casamento civil en 1888, pois, como comprenderán, foi algo que en todo este sector clerical causara un grande escándalo. Leiras, desde moi mozo, foi un convencido republicano federalista, mantivo correspondencia con Francisco Pi Margal. En 1887 asiste en Lugo a Asamblea do Partido Republicano Federal, no que se aproba o proxecto de Constitución para o Estado galaico. E, ademais, bueno, pues cultivou, como todos saben, a literatura en galego, publicando os seus poemas do ano 1874 no semanario obresano Tío Marcos da Portela e despois na revista coruñesa Galicia. Son composicións na que o autor sigue un pouco a tradición e o modelo popular que estaba moi de moda neste momento. Foi presidente do Comité Republicano Federal de Mondoñedo e, como decía, bueno, pues tivo bastantes problemas co clero e co bispo da sede porque mantiña as súas condicións librepensadoras con moita firmeza. Cando se crea a Real Academia Galega, propóñeno como membro, pero el rexeita acceder porque cuidaba que non o merecía, pero, sen embargo, doou a esta institución todo o material etnográfico e léxico que recollera refráns, cantares, adiviñas. Iso escribiu un libro, Cantares Gallegos, que se publicou en 1911, aínda que posteriormente, bueno, foi habendo novas edicións, ampliándose, engadíndose moitos dos poemas inéditos. A última delas aínda non hai demasiados anos.
9 anos despois da súa morte, republicanos e nacionalistas da época renderon un homenaxe por motivo da inauguración do seu mausoleo no cemiterio civil de Mondoñedo, onde el mesmo pedira que o enterraran, custeado polos mindonienses residentes na Argentina, non os residentes en Mondoñedo, e na súa lápida pon amou a verdade e practicou o ben. Tamén o historiador de Viveiro, Carlos Nuevo, nun traballo que lle lin, indica que ten constancia da presencia a final do século XIX doutra pequena loxa masónica en Viveiro, da que formarían parte, segundo el, o médico republicano Ramón Díaz Freixo e o farmacéutico José Plá, pero realmente só recollín esa noticia del, non sei de onde puido sacar esta información. Pero, como decía, aparte dos que traballan aquí, hai outros masóns que son originarios da Mariña del Lugo no século XIX, pero que traballaron noutras loxas fora de aquí. Un dos máis relevantes é, segundo Moreno Barcia, nacido en Ribadeo en 1841, falecido na Coruña en 1909. En Ribadeo foi profesor e director da Escola de Náutica, así como abogado. Fundou o semanario da Cuenca de Leo, foi membro da Xunta Revolucionaria de Ribadeo, e secretario provisional do Goberno Civil de Lugo por esa xunta. En 1868 foi nombrado redactor del Ciudadano de Ribadeo e destacado dirixente local do Partido Federal. Actuou como representante da provincia de Lugo na sinatura do Pacto Galaico-Astur en xullo de 1869. Nas Cortes Constituíntes de 1873 foi elegido deputado por Ribadeo, estivo hasta o ano 74, e a partir da restauración monárquica converteuse no líder indiscutible do Partido Republicano Federal en Galicia. Xunto con Santiago Casares Paz, pai de Santiago Casares Quiroga, e non son os dous, foi o redactor do proxecto da Constitución para o futuro Estado galaico, que se aprobou na segunda Asamblea Federal da rexión galega. Xa instalado na Coruña, na cal sería director tamén, profesor e director da Escola de Comercio. Desde o ano 1889 exerceu a presidencia da Sociedade Libre Pensadora Miguel Servet, que impulsou a creación da primeira escola laica da historia da cidade. Colabora posteriormente co médico republicano tamén de orixe asturiana Ramón Pérez Costales na organización da Unión Republicana, e en 1907 incorporouse ao movimento da Solidaridade Gallega, que viña inspirado por un movimento similar que se creara en Cataluña. A nivel masónico, tiña o grado 33, o grado máximo, o rito escocés antigo aceptado. O seu nome simbólico era Manín, e foi venerable mestre da loxa brigantina número 24, e tamén gran mestre da gran loxa regional galaica a que pertencía a Valiria Redenta de Mondoñedo. E algúns afirman que era tío de Augusto García Trelles, logo falarei del. Parentes eran, pero por cuestións de idade non estou seguro de que pudera ser o seu tío. Menciónese tamén por lo menos vínculos con correntes librepensadoras e masónicas uruguayas de José María Monsitrelles Jarén, coñecido como el Viejo Pancho, nacido en Ribadeo, instalado posteriormente en Uruguai, onde chegou a ser un poeta gauchesco, realmente a recoller espírito na súa obra literaria do que significaba este mundo, igual que o Martín Fierro en Argentina. Pero xa digo, se menciona que tivo relacións con personaxes librepensadores e masóns, pero tampouco se pode asegurar que pudera serlo. Na loxa, a primeira que se informa na Coruña despois desta primeira 1814-17, xa transcurre bastantes anos, estamos en 1870, é a Herculina número 10. Dela formaban parte dos membros de Ribadeo e un de Viveiro, ainda que, Galín non identifica. Si, eu pude identificar o de Ribadeo, e era Américo Carranque Cortés, membro da Herculina, como decía, en 1869, e posteriormente da loxa ferrolá Luz de Finisterre número 11, no ano seguinte. O seu nome simbólico era Calipso e tiña o grado terceiro. Américo tivo unha filla tamén masona, Herminia Carranque Guzmán, aínda que esta nacida en Ferrol, e, estou cunha biografía dela e de outras mulleres tamén masonas de Ferrol e da Coruña, e realmente ves
que moitos dos cuñados de Américo Carranque tamén eran masóns, non? Pero estes sí que eran, toda a familia, estes Carranque eran originarios de Ribadeo. Logo, na loxa Estrella de Villarino da Habana, vemos que no ano 1895 se inicia Clemente Rodríguez, natural de Sante, provincia de Lugo, creo que chegou a ser incluso en algún momento o concello, era pola zona de Ribadeo, que adopta como nome simbólico o de Ribadeo, non podía ser menos para recordar a súa terra natal. Tamén na loxa Zaragoza número 237 da Habana, fundada en outubro de 1885, dentro dos seus membros fundadores aparece Antonio Mariño Doval, que ten como nome simbólico Vivero. E hai outra loxa en Logroño, para que vexan en que sitios, e nela aparece un tal o nome non sei, Caballero Pulpeiro, de nome simbólico Marco Aurelio, forma parte da loxa Sempre Viva número 109 de Logroño, e tamén era natural de Ribadeo. Despois hai outros, hai dous, pai, ao final pude contrastar, que eran pai e fillo, que se ben non traballaron en loxas ribadenses, nin daqui da Mariña, traballaron en outras galegas, eran, nalgún sentido, da comarca. Vou falar un pouco da súa veciñanza. Un era Jerónimo Álvarez de Freixo e Pérez, foi un membro de varias loxas, de Nogais, de Monforte, de Lugo, republicano de Ruiz Zorrilla, moi relevante, que tiña como nome simbólico Castropol, estaba do outro lado da ría, e o seu fillo, Manuel Álvarez Pico, tamén formou parte de algunhas das loxas, das mesmas loxas que o seu pai, tamén outro republicano destacado, adoptou como nome simbólico Eo. Mais ou menos nos sitúa. Hai tamén outros dous nomes que outro día nun artigo de Martín Vizoso anotei, comentei, que di dos masónicos de Vivero al frente dun centro de la Institución Libre de Enseñanza, a Fundación Sierra Pambley, menciona os irmáns Juan e Ventura Alvarado, Algo, que estiveron vinculados a unha escola que en Villablino montou esta fundación leonesa. O primitivo Sierra Pambley foi masón. Martín menciona que na súa tumba en Villablino, hai toda unha serie de símbolos masónicos. Menciona que tamén un deses irmáns, Juan, que estaría posteriormente en 1907 con Luisa de la Vega, viúva do naturalista Augusto González de Linares, que era moi amigo da familia destes Alvarados, dos seus protectores, e este sí que fora un relevante masón. E eu, que lle comentaba que, na documentación, ainda non é exhaustiva, que se pode consultar sobre a masonería en León, non me encontrara con estes nomes, pero, tamén teñen que ter en conta que, desgraciadamente, sobre todo para o século XIX, en moitos casos para o século XX, foron moi poucas as cousas que se salvaron. Na primeira loxa que mencionei de Ribadeo só se coñece o nome, ni sequera o nome dun dos seus membros. E hai outra figura tamén moi importante, que é José María Cauluaces. Naceu en Cervo en 1862 e morreu en Argentina en 1918. Tamén tiña o grado de 33 en Argentina, foi membro das loxas bonaerenses Colón número 314 e Progreso número 181 e posteriormente da Combes número 205 de Lanús. José María Cauluaces é conhecido como pai da caricatura argentina. Foi editor del Eco de Galicia, cofundador de Caras y Caretas e depois colaborador en un montón de revistas argentinas. El Eco de Galicia, despois herdaría, de alguna maneira, outro masón lugués, Manuel Castro López, que tamén, no seu caso, por problemas co obispo de Lugo, tamén non lle quedou outro remedio que marcharse. En Lanús tamén José María Cauluaces funda unha entidade benéfica chamada Madre Fraternidad, e lembro que nos textos de Castelao menciona que cando se marchan a Argentina, o seu pai ten unha pulpeira na Pampa, apenas chegaban publicacións, pero unha das que chegaba era Caras y Caretas, precisamente, unha revista ilustrada. E Castelao mesmo di que as ilustracións de Caras y Caretas foron as que realmente lle despertaron a vocación artística, que ao final foi a que, parte da política, ou como escritor,
pero a vocación artística foi precisamente vendo as caricaturas de Cao Luaces e de outros en caras e caretas. E, bueno, xa pasamos, facemos unha viaxe, estamos no século XX, como ven, desde non volvemos a ter ninguna noticia en todo este período de creación de loxas, e chegamos ao século XX, na cal temos documentadas dúas loxas na Mariña de Lugo. Unha, o Triángulo Fraternidade Humana número 75 en Viveiro, e outra, a loxa Hijos de Irán número 17 no Vicedo. O Triángulo de Viveiro constituíuse no ano 1931 baixo os auspicios da Gran Loxa Española. Era a segunda obediencia que había en España naquele momento, mayoritario do Gran Oriente Español. Esta antigamente chamábase Gran Logia Regional Catalano-Balear, curiosamente. E según di Carlos Nuevo, foi pola influencia do abogado socialista Andrés García Ferreiro, de nome simbólico Colini, que xa pertencera en Barcelona á Loxa Humanidade. Di Carlos que parece que celebraban as súas tenidas, as súas xuntanzas nos locais da Sociedade do Ramo da Construcción da UGT, porque o conserxe desta sociedade, destacado socialista local, José López Martínez, coñecido como Rabadelo, era tamén masón. Tamén, bueno, ao parecer, en outubro de 34, a Rei da Revolución de Asturias agradecido e rexistrou e clausurou os locais da OGT e da CNT, no mesmo momento no que descubriron a existencia da loxa, atopando planchas, textos, mandís, compases, escuadras, espadas e outros elementos rituais. Gracias a dúas cartas na masonería de dice planchas que forman parte do expediente que se conservou no arquivo de Salamanca, se coñece por menos parte do cadro oficiais elegidos para o ano 1933. E é unha carta que os masóns de Viveiro lle envían aos compañeros da loxa Perseverancia número 70 de Larache, é dicir, en Marrocos. O venerable mestre chamábase Bonifacio González Pedre, orador e hospitalario era Miguel Moreno Barona, secretario tesoureiro Álvaro Franco Fernández, secretario adxunto Manuel Antonio Méndez, mestre de ceremonias Antonio Ribeira Fernández. Logo mencionarei outros membros. Carlos Neu di que a expresión política dos masóns vivarienses era moi variada, con militancias que ian dentro do socialismo até o republicanismo de centro-esquerda. Profesionalmente hai obreiros, carabineiros, comerciantes, escribientes, funcionarios, abogados, mestres, etc. Na documentación que se conserva en Salamanca hai, bueno, toda unha serie de fichas masónicas de unha serie de personaxes e, bueno, relacionadas con fraternidade humana. Só lle vou decir os nombres: estarían Acacio Vázquez Míguez, Alberto Ribeira Fernández, Álvaro Franco Fernández, Álvaro Franco Sierra, non sei se aquí igual pode haber un error, Andrés García Ferreiro, Antonio Díaz Santiago, José Díaz Costa, Antonio Gallego Salvador, José Díaz Eiroa, Bonifacio González Pedre, que antes mencionei, José López Martínez, José Melón Rodríguez, Rafael Covelo Calvo, Eduardo Doval Fernández, Manuel Antonio Méndez, Esteban García Almoina, Juan Eiroa Gómez, Fernando Suárez Reguera, Vicente García Hervás, Ramón Fernández Fernández, Francisco Rodríguez Matiella, Jesús Eiroa Gómez, Manuel Blanco Calmiño, José Eiroa, Jesús Perduí Porto, Miguel Moreno Barona, José Antonio Escubrido López, Pedro Albo Peña e Manuel Porto Roselio. Na loxa Hijos de Irán número 17 de Viveiro se crea en xuño de 1933, pero neste caso está baixo os auspicios do Gran Oriente Español, que era a obediencia mayoritaria que había nese momento. Eles escribenlle unha carta o Gran Oriente Español. Se dividía en grandes loxas territoriais e había unha que era a do noroeste de España, que coñeu Galicia, Asturias, Cantabria e León, e a sede estaba en Xixón. Entón eles escriben unha carta, un grupo de masóns escriben unha carta a Xixón coa finalidade de solicitar unha carta de dispensa e instruccións para poder abrir unha loxa e un templo. Previamente se reuniran os seus membros o día 16 de xuño de 1933 co obxecto de constituirse. E nesta carta di:
Un grupo de hermanos de buena voluntad y sin reparar en sacrificios, como es nuestro deber, se reunieron en los valles de Vicedo, Lugo, el día de 16 de junio último, con el objeto de que, siendo esta zona punto de migración en el cual vuelven nuestros queridos hermanos de América, se encuentran sin punto de contacto para continuar trabajando masónicamente, ¿entiendes? Estamos realizando todo lo posible para levantar columnas en estos valles, para lo cual hemos adquirido ya en arrendamiento una casa completa y estamos construyendo el templo y demás dependencias. No cadro, digamos, de oficiais que mandan a Xixón, datado o 20 de agosto, sería o seguinte: o seu venerable mestre, o seu presidente, era Orencio de Sola Calabria, de nome simbólico Emilio Zola, tiña o grado sexto e era mecánico de profesión. O primeiro vigilante era Modesto Infante Parapar, de nome simbólico Manuel Lazaña, grado terceiro, figura como propietario, e un tempo despois formará parte da loxa Renacimiento Masónico número 18 da Coruña. O segundo vigilante era Jesús Castaño Galdo, de nome simbólico J. del Campo, grado terceiro propietario, pero que, sen embargo, non procedía da masonería en Cuba, como se pudera pensar. Encontrei-no iniciándose no ano 1929 na loxa Hijos de Irán número 9 de Cádiz. Hai un rato me acaban de explicar que de Mañó, toda esa comarca, hubo históricamente unha gran emigración a Cádiz, o cal explicaría que Jesús Castaño Galdo se iniciara ali. E curiosamente, a loxa na que se inicia en Cádiz, Hijos de Irán, é o mesmo nome que lle dan a que se funda no Vicedo. O secretario era Nicolás Blanco López, de nome simbólico Fermín Galán, tiño grado segundo, era empregado. O tesoureiro Antonio Carrera Calvo, de nome simbólico Irán, grado terceiro, propietario. E se menciona tamén a José Díaz Costa, de nome simbólico Pablo Iglesias, grado primeiro de aprendiz e empregado de profesión. Outros membros desta loxa eran, que aparecen posteriormente na documentación, eran Francisco Lamelas Talín, Eliodoro Fernández Doval, de nome simbólico Víctor Hugo, José Vares Sabio, Manuel San Pedro Carreja, Jesús Iglesias Eiroa, Francisco Castaño Galdo, irmán de Jesús, Francisco Sánchez Vázquez. E hai outros que tamén algún documento se vinculan con ela, que serían Rafael Covelo Calvo, igual podía ser de Viveiro, Luciano Pérez Regueira, alcalde do Vicedo, nese momento se chamaba Río Barba, do PSOE nesa época. Hai listados en Salamanca que o dan como masón, José Antonio Escourido López e Luis Serrapio Suárez. Como ven, realmente hai menos nombres na loxa do Vicedo que na de Viveiro, posiblemente porque, logo chegou tamén o 36 e todo isto xa acabaría. Esta un pouco xa a última parte da miña intervención, que sería a represión da masonería. Co triunfo do fascismo chegará a represión da masonería. No caso de Lugo, o gobernador civil comisionou ao falanxista lugués Alfonso Alfonso para encargarse das indagacións sobre os membros das loxas do Partido Xudicial de Viveiro. O feito de que non atopasen documentos nin libros fundacionais que foran queimados previamente por outros falanxistas, xunto con outros obxectos rituais, durante os primeiros días da rebelión militar, evitou posibles excesos físicos, mais non as acostumadas arbitrariedades e persecucións. Coñecidos masóns de Viveiro, como o empregado municipal Antonio Díaz Santiago, municipal, pois estivo varios meses preso, fora tamén suspendido de emprego e soldo. Outros lograron pasar un pouco máis desapercibidos gracias ao seu parentesco con destacados falanxistas ou membros do réxime franquista. Como poden comprender, ante as persecucións intenta botar man de todo o que pode, claro, para salvar a vida. Pero, realmente existía unha fobia que chegaba a extremos de, como di Carlos Nuevo, de verdadeiro paroxismo. Hai unha pequena noticia publicada no Naldo de Viveiro en abril do 37, donde se fai referencia ao abogado e presidente de izquierda republicana da localidade. E di: cuando salgan los voluntarios a caza de indeseables al extranjero, no hay que olvidar a Ramón Rodríguez, de Orol, el abogado de cuatro patas que revolvió a nuestro querido pueblo llevando a su lomo a los masones y bandidos más o menos solapados.
Este individuo tiene demasiadas cuentas pendientes con la justicia para que viva tranquilamente porque tuvo dinero para escapar. Pero no se quedan cortos y no hay que olvidarse tampoco de doña Piedad Domínguez, de Burela, la monja prostituta, fíjense qué palabras, que dejó el claustro para unirse al asesino Atadel y que escapó de Madrid llevando los millones robados en la Checa por su ilustre marido. O certo que no ano 1 de marzo de 1940 se promulga a Lei de Represión da Masonería e Comunismo e pouco despois se crea o Tribunal da Represión, Tribunal Especial de Represión da Masonería e Comunismo, que estivo en vigor hasta 1963, estamos falando de 40, hasta 63, que foi o momento en que se lle traspasaron todos os expedientes, non sei, pero son decenas de miles, ao despois que tamén se faría tristemente famoso o Tribunal de Orde Pública, o TOP. Que sucede? Bueno, como poden comprender, este tribunal volveu a procesar a todos os masóns galegos e asturianos previamente xa sufriran outra represión anterior, porque no ano 1937 se redacta a causa número 155-37 de Galicia Asturias, no cal tamén son procesados todos os masóns galegos e asturianos, porque se encontrara bastante documentación tanto en Asturias como en Ourense e con moitos nomes e relacións de membros e xa foron procesados. Pois ben, de novo, unha vez que se crea este tribunal, todos volverán a ser procesados. As penas impostas foron moi duras, de media eran 12 anos de prisión, moitas son de 30 anos, 25 anos, 20 anos, e as máis leves, pois de 6 anos. Despois, quizá con algúns recursos, pois podíanse ir reducindo, en algúns casos deixándose en desterros, pero a media de condenas era a de 12 anos e un día. E que además levaban aparelladas a inhabilitación absoluta, a expulsión do teu posto de traballo, se desempeñaros un posto público, moitas ocasións incautación dos bens, deixando as familias na miseria. Foi unha represión terrorífica. No caso de Fraternidade Humana, de algúns nomes que datos que poden localizar, por exemplo, Esteban García Almoina, se llama un sumario no ano 44, no cal é condenado a inhabilitación absoluta perpetua. Pedro Albo Peña, condenado a 12 anos máis un día de reclusión menor e inhabilitación absoluta perpetua. A Cácio Vázquez Míguez hai un sobreseguimento definitivo, a veces hai sobreseguimento porque a persoa xa morreu anteriormente, entón, obviamente, non tiña ningún sentido volverlo a condenar. No caso de Álvaro Franco Sierra tamén se llama un sumario no 45 que se sobresee porque morrera no ano 1939, pero bueno, tamén sabemos que estivera preso e tamén se lle aplicara a lei de responsabilidades políticas. Andrés García Ferreiro, o abogado este que mencionaba socialista, que logo foi secretario do Concello de Vimianzo, foi fusilado na Coruña o 15 de marzo de 1937. Antonio Gallego Salvador foi xulgado en Zamora e condenado a 12 anos de prisión. E tamén, bueno, se lle abriu, xa estaba condenado, xulgado anteriormente, pero logo se lle abriu tamén outro xuicio e nel se sobreseiu definitivamente por fallecimento en acción de guerra en 1936. Realmente foi asesinado en Zamora en setembro de 1936. No caso de Eduardo Doval Fernández se decreta o sumario do ano 45, se decreta o arquivo provisional, igual non había suficientemente probas. No de José Iroa Gómez aparece como arquivado, non sabemos se porque igual morrera ou porque non en algúns casos a xente podía dar nomes e non necesariamente tiñan que ser. Hai outro, Ramón Fernández Fernández, que tamén se abre no 44 outro sumario e di sobreseimento libre conforme ao principio de derecho non bis in idem, que eu non son experto en dereito, pero interpretei que eso de que non se pode condenar a un dúas veces por o mesmo delito. Sí, moi ben, non son de dereito. A Jesús Permuy Porto, tamén no ano 44, se lle abre outro sumario que se arquiva provisionalmente por falta de probas. Tamén provisionalmente se arquiva o sumario de Manuel Porto Rosendi. De Francisco Rodríguez Matiella tamén hai un sobreseimento definitivo. De Ramón Rodríguez Matiella,
que era carabineiro, tamén esteve preso primeiro un tempo, logo, bueno, foi posto en liberdade, xubilouse de carabineiro no ano 41, pero tamén se lle abriu un sumario no ano 44 que queda sobreseído porque tamén xa morrera. E o último é Alberto Ribeira Fernández, que tamén se lle abre un expediente de responsabilidades políticas, pero, bueno, non sabemos que tipo de sanción se lle puido meter. E dous nomes, tamén posiblemente porque aparecen nese listado relacionado con Viveiro, son Manuel Martínez Blanco e Jesús Juan Pérez Vicario, pero nos dous casos figura con arquivo provisional. Respecto a hijos de Irán do Vicedo, José Valdés Sabio se lle abriu por sumario no ano 45, condenado a 12 anos e un día de reclusión menor e inhabilitación absoluta perpetua. A Eudorio Fernández Doval se lle abriu por sumario no 45 e sobresese por defunción, porque falecera no ano 41. O de Jesús Iglesias Eiroa se lle abre no 46, queda arquivado. Antonio Carrera Calvo, que fora detido na Coruña en agosto do 36, será condenado a 12 anos e un día. Modesto Infante Parapar tamén aparece como detido na Coruña nos primeiros momentos da sublevación. E o último, Jesús Castaño Galdo, que era o alcalde de Mañón no ano 36, logo do triunfo da Fronte Popular, xa fora fusilado no castelo de San Felipe de Ferrol o 16 de abril do 37, pero, bueno, ainda así se lle abriu un sumario no ano 43 que, claro, quedou sobreseído por morte. Outros masón relacionados con Viveiro, pero que non formaron parte destas loxas, serían Joan Xosé Pla Fernández, que aparece no listado de francmasón de masóns refugiados en Francia, un listado que se fixo, bueno, unha relación de todos eles, onde estamos situados para posibles axudas. El figura como residente en París, nacera en Viveiro en 1906, era farmacéutico, dirixente do Partido Galeguista. Na Guerra Civil foi delegado do Corpo de Carabineiros e colaborou na revista Nueva Galicia. En Barcelona foi secretario de Asistencia de Solidaridade Gallega Antifascista, fuxiu a Francia, ali incorporouse ao Maquis. Logo se establecerían en Montauban e tivo un papel moi importante na creación do bloque republicano nacional galego en Toulouse. En Francia tamén participou no chamado Frente Liberador Gallego, un movimento vencellado a loita guerrilleira promovido por Enrique Lister e polo Partido Comunista, estamos falando de 1944, e tamén sabemos que mantiña serias discrepancias ca liña política de Castelao. Castelao neste momento estaba en Argentina e Joan Xosé Pla tamén de alguma maneira sigue as instruccións do Partido Galeguista que estaban aquí, que tamén tiñan as súas diferencias con Castelao. Outro mestre relevante masón e andaluz e mestre en San Román, José Galera Moreno, de nome simbólico Piedad, destacado membro da Orga e posteriormente do Partido Socialista, que logo se fixo posteriormente inspector de primeira ensinanza. Galera, ainda que era mestre por aquí, formou parte da loxa Lucus número 5 de Lugo. Pero se sabe que en Viveiro fora secretario da Biblioteca Popular Circulante no ano 29 e militante do sindicato de mestre do UGT, a FETE-UGT. Foi detido sen proceso e encarcelado. Membro de Lucus número 5 de Lugo, da cidade de Lugo, tamén foi Rogelio Perna Blanco, de nome simbólico Marden, grado 18 e natural de Gardo, Viveiro, ao parecer concelleiro en Lugo. Militou no Partido Radical, Republicano Radical, e despois en Unión Republicana e profesionalmente era industrial. E tamén relacionado coa comarca, ainda que formaba parte da loxa Lucus número 5, é o abogado que antes mencionamos, Ramón Rodríguez Prieto, de nome simbólico Tionville, que era natural de Eurol, que tamén estivo primeiro no Partido Republicano Radical e posteriormente en Izquierda Republicana, da que chegou a ser presidente en Viveiro durante a época da Fronte Popular. Ramón Rodríguez Prieto sería condenado tamén a 12 anos e un día de reclusión. Relacionados con Ribadeo estaban Rafael Fernández Cardoso, andaluz, naceu en 1884 e que morreu na Argentina en 1951. Fernández Cardoso chega a Ribadeo nos anos 20 exercendo de dentista.
Tamén foi membro da loxa Lucus número 5 de Lugo. Foi presidente da agrupación local do Partido Republicano e coa chegada da República elexido alcalde de Ribadeo pola Alianza Republicana en coalición co Partido Socialista. Militou, como decíamos, no Partido Republicano Radical, sendo presidente do Club Republicano Radical de Ribadeo e posteriormente pasaría á Unión Republicana. Coa folga revolucionaria de 1934 foi suspendido do seu cargo xunto co resto da corporación e reposto polo Goberno Civil en xaneiro de 1936. Logo do golpe de Estado, do 17 de xullo, fuxiu a Asturias, exiliándose despois a Argentina. E tamén a un sitio anotei o dato de que a súa dona, Blanca Quiroga Martínez, tamén fora procesada en agosto del 36 por orde do comandante militar de Ribadeo por implicación en alzamiento de armas contra las fuerzas del ejército e que, bueno, pues, lógicamente fuxiría con Rafael. Rafael tiña como nome simbólico Costa I. Outro destacado masón residente en Ribadeo, aínda que membro da loxa Lucus número 5 de Lugo, era Manuel Margolles Déspora, de nome simbólico Pi Margal. Nacera en Xixón, posiblemente se inició na masonería en Asturias, en Xixón, e chegou a Ribadeo en torno a 1909. Era mestre, profesor de dibuixo, foi tamén concelleiro socialista na Segunda República, foi un dos fundadores do Ateneo Ribadeo, presidente no ano 1917, foi tamén presidente de la Concordia no ano 22 e 23, secretario da Prosperidade no ano 35, é dicir, tivo unha participación moi activa na vida social e cultural de Ribadeo, e cando chegou a sublimación, fuxiu de Ribadeo, foi xulgado en Xixón, con sentencia de pena de morte, sendo despois conmutada a cadea perpetua. Poden localizar un documento del que aparece residindo en Xixón no ano 47 e parece que morreu en 1951, pouco despois. E tamén hai outro vinculado con Ribadeo, que é Francisco Caramé Riopedre, naceu en Seares, Castropol, en 1896, pero criouse en Ribadeo, localidade a que seguiría visitando continuamente e, además, tamén por vía matrimonial estaba vencellado con Tapia. Francisco Caramés foi membro da loxa Argüelles número 3 do Oviedo, se fundou en 1925, na cal se iniciara no 9 de agosto de 1928, tomando o nome simbólico de Gil Blas. Como xornalista colaborou en las Riberas de Leo, en Castropol, Río Navia, Semana Lubarquesa, logo fundaría o xornal Valle de Langreo, que durara mil pouco, e depois, máis tarde, integrouse na redacción de la región de Oviedo. E foi colaborador tamén do prestixioso periódico Heraldo de Madrid. Máis tarde, exiliaríase a Cuba e, posteriormente, a Argentina. Vinculado a Mondoñedo está Julio López Rodríguez, de nome simbólico Cayo Graco, que nacera en Mondoñedo, en abril de 1871, era tenente coronel de Carabineiros e foi membro do Triángulo da Ciencia número 78 de Deva, en Guipúzcoa, no ano 1915-16, e secretario do mesmo en 1915. Logo, por motivos, obviamente, profesionais, como militares, aparece como mestre da loxa Turdetania número 15 de Córdoba, en 1925, aparece tamén afiliado a outra loxa cordobesa de Palma del Río, Luz e Prosperidade número 5. Mantívose fiel á República na sublevación militar, foi condenado 12 anos un día pola xurisdicción militar e de novo polo tribunal a mesma pena en 1945. Ainda que logo se lle conmutou a 6 anos e un día. Todos mencionan que era un hombre que se comportaba con unha grande rectitude, morreu en Valencia en outubro de 1948 deixando 5 fillos. Revisando tamén algunha nova publicación dun traballo de José Lombardero Rico titulado Sociedade Ribadense, 1900-1936, dá como masón
a un tal Fidel García González, de nome ou de alcume Gallol, directivo do Ateneo de Ribadeo entre 1922 e 1933, polo menos. Tamén outro libro de María Golpe, Vivero en Cuba, menciona a figura de Servando Trigo, que era natural de Miñotos, que morreu en 1978 en Cuba. Servando era pai de Julio e Pedro Trigo Sánchez. Servando si era masón, se sabe que, bueno, despois de morrer, gracias ao esforzo da súa viúva, Francisca, co apoio da familia e do ministro de Defensa de Cuba, Salvador Menéndez Villoch, Pedro, é dicir, un dos fillos, recibe unha beca para a Escola Nacional Masónica La Casa de los Niños. Ainda que a súa nai decide pasarlle esa beca ao seu fillo Julio, que posteriormente será farmacéutico. Pois ben, estes dous irmáns, Pedro e Julio, participarán no asalto ao cartel de Moncada con Fidel Castro, do cal eran amigos. Julio, a consecuencia deste asalto, conseguirá fuxir, pero posteriormente é detido e será asesinado pouco despois. E Pedro ocuparía importantes cargos diplomáticos logo de triunfo da Revolución Cubana en diversos países de Europa, creo que mesmo en España. E xa finalizo un breve resumen da figura de Augusto García Trelles. Antes mencionábamos, parente seguramente de, non sei o grado, de segundo Mariano García. García Trelles nacera en Vegadeo, foi doutor en Dereito e Abogado, pero, bueno, sabemos que tanto él como o seu irmán Camilo, que logo quedou instalado, asentado en Ribadeo, pois estudaron en Ribadeo. Hai diversos textos tamén de García Trelles, na que menciona a súa etapa de estudante en Ribadeo, incluso presume do mesmo. Bueno, xa por finalizando, só dicirles que, aparte de ser diputado en moitas ocasións por Almería, diputado a Cortes, logo tivo tamén algún cargo importante no goberno republicano, foi nomeado ministro de Estado cando presidiu Manuel Azaña, interinamente ocupou o cargo 3 días de presidente do Consello de Ministros, máis tarde volvería a ser ministro de Gobernación e de Estado, e logo, cando se exiliou, como é lógico, logo da guerra, marchou para Argentina. E en Argentina, estando en Argentina, en 1946, é nomeado por José Giral, presidente do goberno republicano no exilio, como ministro, e fará no mesmo barco a viaxe con Castelao, os dous desde Buenos Aires hasta París para tomar posesión. Pois ben, para decirlo brevemente, hai moitísimo máis cargos. Bueno, Augusto García Trelles se iniciara na Oxa Madrileña Ibérica de Madrid en 1910, chegaría a ser nada máis e nada menos que gran mestre do Gran Oriente Español en 1921 e en 1928 soberano gran comendador do Supremo Consello do grado de 33 para España. É dicir, os máis altos cargos que se puderan desempeñar na masonería nese momento e incluso agora. E o Tribunal de Represión para a Masonería e o Comunismo condenou dado ese alto grado a 30 anos de reclusión e inhabilitación absoluta, pero, bueno, como estaba vivindo en Argentina, pouco lle importou. Pero, bueno, o Tribunal Nacional de Responsabilidades Políticas tamén impuxo unha multa de 25 millóns de pesetas e a confiscación de todos os seus bens. O sea, como incluso chegaron a propoñer a perda da nacionalidade española, como a Casares Quiroga, que quixeron borrar tamén do registro civil da Coruña. Bueno, esta sería unha panorámica sobre a masonería na Mariña de Lugo. Como poden ver, hai personaxes moi importantes na nosa historia, non só na historia da Mariña ou de Galicia, senón na propia historia de España ou incluso universal, que eran originarios deste lugar. Espero ter cumplido mínimamente con un cargo que me fixo Moncho Hermida, que, como les digo, bueno, obrigou a traballar bastante intensamente nun tema que previamente tiña publicacións, pero non tiña traballado. E espero que, bueno, non lle resultase demasiado aburrido ou exhaustivo, e que, si de alguma medida conseguir que
que dicen que, bueno, pues que a masonería non son ou non somos persoas que temos rabo, corno, botando os fumos pola boca, facemos animaladas, somos persoas normais, con familias, que traballamos, que cumplimos con o traballo, que procuramos ser bons cidadáns, que intentamos mellorarnos personalmente. Hai unha frase que pode simbolizar moi ben, que decir, o masón é unha pedra bruta, un pedrusco, que hai que traballalo, pulilo, para poder facer unha pedra cadrada, cúbica, que se poda pegar con outra e con outra para poder construir. Neste caso, pues, sería construir unha humanidade pues, cos mellores valores, ¿no? Eso que intentamos, ainda que a veces tamén é bastante complicado, porque somos seres humanos e temos defectos, como todos, pero en calquera caso non somos persoas deleznables, nin malhechores, nin facinerosos, nin todo isto que se nos ten acusado ao longo da historia por certos sectores. Por qué? Porque o que defendemos fundamentalmente é a liberdade de pensamento. Entón, cando un defende un sistema totalitario, sexa político ou religioso, obviamente, quen defende a liberdade de pensamento é un proscrito e hai que perseguir. Algo, afortunadamente, foi cambiando. E nada, moitas grazas de novo á asociación, moitas gracias a todos vostedes por chegarse aquí. Creo que, bueno, si procede ahora, si pode abrir algún pequeno turno de preguntas, pois faremos. Moitas gracias. Sí, vamos a ver. Como se determina e quen determina o grado que ten un masón dentro da sociedade? Bueno, o grado se vai por un tempo, por unha experiencia. Vamos a ver, unha persoa que entra agora nunha loxa masónica pode ter alguna idea xenérica, pero non coñece como funciona a masonería. Entra nun templo, ve unha serie de símbolos, pero non sabe interpretalos. Entón, hai todo un proceso. Primeiro se pasa pola etapa de aprendiz, unha vez que se supera esa etapa, que un xa ten os mismos movimentos e coñecementos simbólicos, unha etapa, ademais, na que non se lle permite falar, ten que estar en silencio, é un exercicio moi bo, porque dá igual que un sexa catedrático de universidade ou albanero, é dicir, non se fai diferencia do que un poida ser fora. O catedrático de universidade tamén vai ter que estar calado durante o seu tempo de aprendizaxe. Cando os mestres da loxa ven que, bueno, que xa ten unha serie de conhecimentos, ten que escribir, preparar algúns traballos de reflexión sobre a súa iniciación ou sobre algúns dos símbolos, viría unha segunda etapa, que é a etapa de compañeiro. Entón, hai unha ceremonia, se lle pasa a compañeiro, e nesa etapa, bueno, pues vai a aprender a interpretar toda unha serie de símbolos, se lle vai a incidir en que no estudo, dentro deses símbolos están as artes liberais, tanto as literarias como as filosóficas, as matemáticas, e unha vez que supera, que vai progresando, se ve que tamén vai coñecendo ben un pouco todo o que é ese traballo, esa simboloxía do cada compañeiro, viría a última etapa, que sería a de mestre masón, para que se fai tamén unha ceremonia. E a partir de aí é unha aprendizaxe que teóricamente duraría toda a vida, porque un pode ser mestre masón, levar 40 anos e sempre descubrir cosas novas. Que sucede? Que dentro da masonería tamén hai diversos ritos. No caso, os mayoritarios, digamos, hoxe en España son dous, un que se chama rito escocés antigo aceptado, que é o tradicional, o que se cultiva en América e o que históricamente se cultivou sempre en España, e outro é o que se chama rito de emulación, un rito de orixe británica. O rito escocés antigo aceptado é un rito máis laico, máis de reflexión intelectual. E a partir do grado terceiro, desde o grado cuarto hasta o grado 33, que sería o último, está rexido por un Supremo Consello do grado 33. As loxas simbólicas, hasta o grado terceiro, se gobernan por grandes loxas ou grandes orientes, e os grados superiores por o Supremo Consello do grado 33. Entón, aí sí que xa se elaboran, tamén hai varias fases, non? Pasa por grado 4, 9, 14, 18, 30, 32, 33. Pois ben, aí tamén, en cada grado, hai toda unha serie de traballos de reflexión, pero aí sí que xa se permite
profundizar en moitísimos temas, bueno, podemos falar desde os riscos dos estudos xenéticos, os problemas sociedades europeas, ou americanas, os fundamentalismos, todo tería cabida. Mesmo incluso temas de tipo político, pero non de tipo partidario. Na masonería non se permite falar nin de política, nin de religión. Precisamente para respetar todas as ideas políticas que poden ter os seus membros, que poden ser totalmente diferentes. Na loxa pode haber xente do PSDG, do PP, do BNG, de Podemos, e coexistir ali con irmáns, nin de religión, porque un pode ter unha religión, outra pode ter outra. Entón, son temas que desde o inicio da masonería moderna, desde 1717, non se permite. No filosofismo sí se poden reflexionar sobre temas políticos, non partidarios. Un non pode votar ali un alegato a favor do nacionalismo galego, nin do socialismo, nin de Ciudadanos, nin do PP. Non, se pode profundizar en temas políticos no sentido de que, bueno, na sociedade na que vivimos se rixe por unhas normas políticas, somos unha polis, non? Unha sociedade reglada por unhas leyes, un sistema, no noso caso, pues, un sistema representativo, en outros sitios pode haber outros, pero sempre en sentido xenérico, nunca entrando en temas concretos de partidos nin de religión. E, bueno, como decía, en cada un deses grados hai diversos temas amplios para poder reflexionar e escribirse. Os ritos escoceses sempre se exixe escribir, traballar, o cal obriga a calquera, teña unha profesión intelectual ou non a teña, obriganche tamén a escribir, a traballar, a leer, que a masonería fundamentalmente viron ao principio sempre falaba de educación, instrucción. As persoas que teñen instrucción, que teñen coñecementos, que les gusta o estudo, que queren saber, pois son libres, e son libres é máis difícil que sexan manipulables. As persoas máis ignorantes pois son facilmente manipulables. Pero vamos, non é a razón é esa, a experiencia. Hai xente que igual pode acceder antes a un grado superior, pois porque o avance foi un pouco millor, como en todas as carreras, non? Hai quen estudia máis e lleva millores notas. Aquí non se ponen notas, non? Pero en principio é, pois eso, un proceso de aprendizaxe gradual, porque senón tampouco entendería unha persoa que non entende ainda que o que está vendo ten que aprender. E o primeiro é aprender a escoitar, é fundamental. Outra cousa, por exemplo, que pasa nunha técnica masónica, cando se queda un traballo, alguén de un traballo, nunca se debate contra o que leu esa persoa. Primeiro, hai que pedir a palabra, e hasta que se che concede non podes falar, non é aquí non nos interrumpir, como pasa no mundo normal, no que nos movemos, non? Hai que pedir a palabra, e cando se che concede, podes intervir, hai que procurar sempre ser breve, soltar aquí despois o teu meeting, e inda que teñas opinións distintas do que se acabou de ler, nunca se debe decir estou en desacordo co que se acaba de decir. Ti sempre plantearías, bueno, aquí se planteou este tema, eu creo que tamén sería esta visión, eu creo que tamén sería interesante esta outra, non é tal. Nunca ferido, porque se fires estás facendo dano ao irmán. Entón, se hai varias intervencións, cada unha aporta unha visión do tema que se debateu, pois cando te vas desa reunión, pois te levas 5 ou 6 visións distintas que ao final enriquecen, xa non unha única visión monolítica dos temas que se poida debatir. Moncho. Eu simplemente facer un comentario. Falaxe de Andrés García Ferreiro, como dos promotores da masonería en Ribeiro, fusilado en Vimianzo. Bueno, era para comentar que García Ferreiro sí que era de Foz, concretamente, digo para xente de Foz, que hai aquí, era dos de Doñacén, de Marzán. Quero dicir, era facer simplemente ese comentario. Decir, que a súa vida, as fixo en Viveiro, que foi dirigente do Partido Socialista, foi en Viveiro, pero
Ele era natural de Foz, a familia de Foz, naceu en Foz, feito os textiles. Era libremente de Foz. Tomarei nota despois. Sí. Sí, diga. Sí. Preguntarlle ao conferenciante primeiro as razas, me parece un traballo exhaustivo e denso. Botei en falta saber si nesa relación realmente non hai ninguna muller, ninguna loxa de adopción, xa sei que é masonería regular, e o fío deso, si podes dar unha valoración persoal actual, si ten sentido na masonería regular, non na masonería como liberal, a non permitir o acceso das mulleres, xa que se predica a liberdade, igualdade, fraternidade, que sentido ten manter fora dese acceso como a priori unha discriminación de xénero. Bueno, no caso que comenta da loxa de adopción é que realmente non, claro, aquí na Mariña non encontrei ninguna, non? E de feito tampouco é que haxa demasiadas en Galicia, por iso, bueno, estou agora así con un pequeno traballo tamén, a veces me meto, sempre me chamen, sobre algunhas mulleres que coñecía os nomes e estou, bueno, buscando información sobre elas, ao final van aparecendo relacións moi interesantes, tamén casi sempre están vinculadas a masonería, porque o seu marido é masón, o seu pai, ou incluso o seu fillo, encontramos casos de todos. Deste era antes o de Miña Carra. No caso que menciona no da muller, cando nace a masonería moderna, no 1717, o requisito que se ponía era que había que ser unha persoa libre e de bons costumes. Nese momento as mulleres non eran libres, dependían dos seus maridos, non tiñan autonomía, pero incluso aquí hasta moi recentemente no franquismo unha muller non podía vender unha propiedade súa, tiña que autorizarle o marido. Entón a masonería, digamos, tradicional pois mantén esa tradición de loxas masculinas, pero, sen embargo, propiciou a creación de grandes loxas femeninas. No caso de Francia, a Gran Loxa Femenina de Francia, que ten, creo que son máis de 30.000 mulleres formando parte dela, foi promovida pola Gran Loxa de Francia. Ou, noutras épocas, se crearon esas loxas de adopción. Hai outro modelo mixto que o de loxas mixtas ou de obediencias, que poden ter loxas masculinas, femeninas ou mixtas. O propio Gran Oriente de Francia, que era o paradigma da masonería liberal, pois hasta hai moi poucos anos tampouco admitía mulleres. E se admitiu unha foi por un problema de un cambio de sexo, curiosamente. O sea, non porque decidiran inicialas. Hubo un grandísimo debate dentro do Gran Oriente de Francia e a resolución saiu aprobada, pero tamén un 51, un 52% contra un 48%, unha cosa así, non? Incluso puxeron un requisito de que as mulleres que non iban a admitir ninguna muller que fora iniciada noutra obediencia exterior, terían que ser iniciadas dentro, pero, bueno, sigue habendo loxas no Gran Oriente de Francia, loxas que son masculinas. E despois tamén hai as loxas femeninas, claro, tamén hai loxas formadas exclusivamente por mulleres que non admiten homes. Por qué? Pois porque a masonería tamén, bueno, pois ten unha serie de componentes simbólicos, psicolóxicos e tal, e pois en moitos casos as mulleres prefiren traballar con mulleres e homes con homes. De todas maneiras, sinceramente, creo que non ten a día de hoxe demasiado sentido e creo que, bueno, é unha reflexión que está vendo xa dende hai algún tempo tamén a nivel internacional. O que pasa é que como todos os procesos a veces levan o seu tempo. E xa digo, no propio Gran Oriente de Francia levou tamén bastantes anos que ao final se dera ese paso e foi por eso, por un caso de un cambio de sexo que te encontras un membro dunha loxa que era home e ahora é muller, pero sigue sendo. En Inglaterra pasou aí pouco tamén, saliu un escrito da Loxa Unida de Inglaterra sobre un caso similar que tamén din que hai que reconocerse que son. É un debate. Pero, bueno, en calquera caso, ninguna muller hoxe está imposibilitada de formar parte da masonería. Si non pode ingresar nunha loxa masculina, pode ingresar nunha femenina ou nunha mixta. Igual que ningún home
Un home xa sabe que non vai a ser admitido nunha loxa femenina, pero, bueno, tamén ten as outras opcións. Eu creo que é un pouco tamén unha cuestión pola tradición e que na seu momento, pois, posiblemente cambiará, non? En calquera caso, que haxa loxas masculinas, organizacións masculinas, femeninas ou mixtas, non impiden que ti recoñezas a unha amazona confirmada. Se non muller amazona, para mí é unha amazona, é igual de onde proceda, non? E para elas, igual, de feito, neste caso, na Revolución de España, hai moi boas relacións ca Revolución femenina de España, non? Cando alguna muller escribe, pois, tamén a veces pasas, pois, se le remite a eso. Ben, se non hai máis preguntas, imos dar por rematada a charla de hoxe. Lembrarvos dúas cousas, que mañá temos unha charla que impartirá Francisco Rodríguez, que se titula O século XIV, un momento decisivo para a Mariña, e comentarvos tamén que a quen vos interese vendemos material aquí na saída e tamén tedes a posibilidade de facervos socios por 15 euros ao ano. Mais nada, agradecerche unha vez máis, Carlos, a túa presenza e toda a información que compartiches connosco e nada, vémonos mañá.